recomendo esta actividade a toda a xente, tanto seña da zona como xente de fora, 100%. Está moi ben porque dar a coñecer certos recursos que temos aquí na Mariña é moi importante. Primeiro para a xente de aquí mesmo, que moitos de nós non coñecemos os sitios estes que nos estades enseñando. O programa da Mariña en Ruta, pois o que se busca un pouco é fomentar que a xente poda coñecer espazos naturais e con valor, digamos, tamén cultural da Mariña, que están ao mellor pouco coñecidos. Eu, desde logo, animo a todo o mundo a que poida, bueno, que se un pouco aventure a explorar un pouco todas estas zonas da zona do Sistral, por exemplo, na que estamos hoxe, ou outras zonas que hai programadas noutras rutas, que se apunte, que polo menos a siga e que poda disfrutar de cousas que de verdad que están descoñecidas e que merecen moita pena na Mariña. Recomendaría esta ruta porque hai moitos animales e é moi bonita.